A memoria non está en min, a memoria está na xente que viviu a Ribeira. O bonito é cando sintes nunha lenda e che dice, sí, o meu papá viu os mouros en tal sitio. E contache como se iso fora vivido. Eu iso respeto muchísimo, porque é unha crenza auténtica. Son un que lle puxeron Alfonso e que me tocou vivir nesta época da historia. Gústame moito a xente, os animales e as plantas, como dixen. Nacín na cociña, que xa é unha habitación, pero daqueles era a cociña da miña casa de Francos, ali pariu a miña nai, na mesma cociña. Vivín sempre en Francos, agás cando ibas a Amelia, vivín 5 anos cos curas ali, estaba residindo ali nos curas, grato recordo, en San Vicente. Como eu definiría? Non sei, eu síntome músico. Me interesa a mí ese trasfondo, as lendas a veces son moi repetidas, pero non importa. O fundamental é situalas nun paisaxe, ver que hai unha historia humana, que alguén decidiu poñerlle unha historia, e ver que iso trascende incluso o lugar. O que dá é a cultura humana, e o pensamento humano, e iso é o fermoso das lendas, claro. Aparte de ver unha paisaxe abrupta, parecenos tan salvaxe, pois temos que pensar que todo iso estaba cheo de carreiros, como estábamos aquí agora nun carreiro ribeirao que iba a viñas, non? Entón iso producía historias, e tamén producía historias aos elementos do paisaxe. Por momento, ali temos a pena Don Pedro, aquel farallón que se ve, que había unha tradición moi curiosa, que era que os rapaces de Volmente pois subían por unha especie de escaleiriñas e arriba a tradición era dar a pincha carneira nun espacio cortiño, sobre o abismo, non? Pero aparte iso ten unhas lendas e unhas tradicións que veñen de moi atrás e falan de que, bueno, no tempo que había os fidalgos, non? Nese tempo que podíamos chamar históricamente do antigo réxime, non? No que os fidalgos aforaban os eidos e todo eso, casas máis ou menos fortes de cada lugar. Pois na parroquia de Volmente había un fidalgo, que ainda hai hoxe a casa do fidalgo, pois bueno, que se namorouse pois dunha campesiña. Ela iba moitas veces pois cas ovellas, e Volmente facía unha serie de quendas que iban ao monte, antes de haber os pinos, pois as ovellas levábanos ao monte, e aí se vían e trataban de verse en calquera ocasión e en calquer momento. Claro, eso en algún momento, algún veciño, pois si os viu, e aí se foi pois a familia, toda esa familia, nun tempo que non se podía producir os casoiros ou as relacións, digamos, formales, con xente de distinta clase, pois eso estaba moi mal visto e eso prohibiron. E eles seguiron intentando, seguiron vendo as agachadelas, pero eso volveuse a descubrir e eso viu que, o fidalgo viu que ese amor iba a ser imposible. Desesperado, así o contaba Helena do Martiño, subiuse a pena ese farallón e quitouse a vida, despeitado de amor. E por eso ese farallón lle chaman a pena de Don Pedro. Nesta mismo rinconciño fermoso, non, do Sil, que a cabeza da meda ali ao fondo, temos outro fito que se chama o Ciriguilloto do Demo. E iso conta tamén a tradición, é unha especie de columna pétrea, das que hai algunhas por aquí na paisaxe, e aí conta a tradición que viña unha muller co seu fillo, chegou xa moi tarde a esta zona de Ribeira, bueno, quería cruzar, pero non tiña por onde, claro. Entonces fixe un pauto co demo, e é que lle ofreceu o fillo, hai que ofrecerlle sempre algo ao demo para que che corresponda, se lle facía unha ponte que lle permitira pasar. O demo parece que se puxo maus a obra, hai distintas versións, unha que chegou a mencer e non o dio acabado, por lo tanto todo ese trato desvaneceuse, porque o trato era de que puderan pasar antes do amencer, e outra era que cando estaba no cima do Ciriguilloto, pois caiu, e dice que no fondo desa pedra pois ainda están as marcas do demo,
pois os cóbados, vai, co que diu o demo na pedra. Cando vamos no catamarán, a veces vemos unha paisaxe pois, xa un pouco olvidada, onde vemos as viñas, eso sí que nos resalta, e que nos explica moi ben, pero o que temos que pensar que cando vemos esta ribeira que nos parece abrupta, está chea de camiños en xeral. Está chea de camiños en lugares a veces casi imposibles de pensar. Toda a ribeira estaba surcada de camiños, camiños como este, que eran pasos moitos de a pé, nin sequera de cabelería, moitos eran de a pé, e por onde se traballaban as viñas e traían os culeiros que as uvas e todo iso. Este é o auténtico paso dos ribeiraos, por eso os ribeiraos, que é isto que chamamos ribeira sacra, pero en realidad é as ribeiras de todo esta contorna, sabemos que é unha xente especial porque ten que traballar, trasegar por estes camiños, a veces que hai que pasar por un lugar moi pequeniño e o resto é un precipicio, por tanto, iso ten que dar unha forma de pensar, unha forma de ver o mundo e unha forma de ver a vida tamén especial, porque a paisaxe e o territorio condiciona o pensamento, condiciona as cousas e as lendas, todo isto. A xente dice que polo día de San Xoán, que é un día, xa sabemos, máxico, é un río que nos recorda o solsticio, que está desplazado, pero estamos falando do lume e do solsticio de verão, vese só ese día unha capela no alto do Cotarro. E isto igual nos trae os recordos da granxa que tiñen ali os de Santa Cristina, o mosteiro de Santa Cristina tiña ali, os religiosos tiñan ali as propiedades e tiñan ali. E tamén, claro, ali, naquele cotarro, os mouros poñían o millo ao sol. Eso é o que dicen dali. A veces poñen tesouros, a veces poñen ouro, tal, pero neste caso era outro ouro moi importante para Galicia que veu da América, o millo ao sol. E máis abaixo hai unha coviña que serviu de refuxio pois, a fuxidos, incluso modernamente, dicen que por ali tamén anduveron os guerrilleiros, estes últimos que había xa contemporáneos, que andaban por esa ribeira. Por esa cova, os pequenos, sobre todo, dicíanlle que non se achegaran moito a esa cova, a cova da Vella, porque ali había unha vella, dicen algúns, había unha moura, que a veces é o mesmo, non? Que se comía directamente os pequenos. E por eso, ese lugar en concreto, e esa área desas viñas que hai agora, lle chaman a Cova da Vella. Os meus bisavós xa tiñan viñas deste lado e soutros do outro lado. Entón, bueno, aquí parece que uns caldelaos tiñan aí en San Tomé, cerca da Xabrega, un poquinho máis adiante, nun lugar que se asulagou, o encoro ese lugar, San Tomé da Baixo asulagou, no que é da San Tomé da Riba, e aí había unha capela ao propio santo. Bueno, pois aí, cerca da capela, tiñan unhas viñas, uns caldelaos. Entón, no momento determinado, cando acaban xa a faena, vamos comer aquí un isco e tal, con pouco pan e tal, sentaronse ali a capela estaba aberta, como solían estar moitas veces nos pueblos e tal, e bueno, cando xa beberon un pouquiño de viño e tal, vámonos meter co santo, a ver, tal, entón colleron o isco e pasaronlo por os fociños ao santo, come, Santo Tomé, come, aí e tal, bueno, nesto quedou a coña, moito jiji jaja, pero cando colleron a barca para pasar ao outro lado, resulta que cando chegaron ao centro do río, a barca non se lle moveu. Entón, quedaron extrañados, a barca non se lle movía, por moito que lle daban ao remo, e claro, chegaron a dicir, non sei se non sería o San Tomé, que se cabriou con nós por a afrenta que lle acabamos de facer. Entón, deciden volver á capela, pedirlle perdón ao santo, e entón, unha vez reconciliados co San Tomé dese lugar que está hoxe asolagado, pois baixaron outra vez a barca e cruzaron para Caldelas. Iso é a relación entre Caldelaos e limeses, porque ese é o nome. Nós os de lá chamámoslle Caldelaos, son Caldelaos. En na Ribeira, cando se botaban os autoruxos, cando se metían uns con outros, Caldelao, non sei que, non sei canto, tal, e outros chamaban Limés,
tal, este lado, que a veces había trifulcas con ese lado, non? E esa é a denominación xenérica que nos dan os de aquí, que son os de Lemos, claro. Limés, e é o que se sentía na ribeira, nas interconexións entre ribeiras, non? E nos do outro lado, xa digo, anda que sean de Luintra, chamámoslle a todos caldelaos. A veces nas mouras vemos un trasunto dunha muller que ten muchísimo poder. E para min iso é un vestixio da fertilidade de outros mundos. Bueno, isto é moi controvertido, hai xente que non estaría de acordo, inda que despois a conformación da lenda, como é moi posterior, lle dá unha pátina machista, diríamos hoxe, pero eu creo que todo é actual, e conformámoslo según o que pensamos hoxe, pero tamén ten resabios e pousos de antes. Está falando desta ribeira, que é na pena dos mouros onde che dixen que mataran eses escapados da guerra. Pois aí, digamos que hai unha persona do lugar, que se chama a Teresa, que vai facerlle o pan aos mouros. Parece que ese asunto tiñen que facer humanos. E o resto, vanlle facer aos mouros, porque a veces os humanos conviven, os mouros van ás feiras, a comprar pan con unha moneda rara, todo eso. Claro, nun momento determinado, fai o pan, pero dixen, mira, vamos por leña, para meter no forno, temos aí as potas ao lume, pero non che se ocurra abrir as tapas, non? Claro, a Teresa da Carreira, que se lle chaman, o que é a Eva universal, a curiosidade, eso sempre está ese trasunto, non? Claro, levanta ya a cousa e hai uns dedos ali, unha cabeza humana, tal, claro, se vería digamos a Teresa, neste caso, que é casi parecido. A Teresa lárgase, vaise para a Carreira, que é un lugar de allo, escapa, claro, os mouros ven a marchar, e dicelle, onde vas, Teresa da Carreira? Ven por non sei que, por a pineira, dice, non por un obxecto para facer o pan, non, por a pineira, dice, non volverei ou non, inda que de ouro se volvera, non, escapa, non, e esa é outra lenda das mouras, non, hai muchísimas, o sea, hai moitas variantes. A ribeira hai que vivila cun culeiro por aquí, e todas as anécdotas que podían pasar aquí en vida real. Nós estamos aquí ahora recreando, e eu de unha forma tamén o recreo, porque me interesa o pensamento humano, interésame o racionalismo de agora, pensar que o que nos dicen aquí por internet é real, eu vexo aí tamén a superstición, é dicir, por moito que crean, algúns desprecien este tipo de cousas, como lle sinto a algún, digolle, que dicías de internet, que me dicías dese cousa que saliu aí, de calquer bulo, que eso sigue sendo o pensamento humano, somos capaces de creer calquera cousa. E a creencia nos mouros tamén é respetable, pero non creemos que un tipo chamado Santiago veu nunha barca de pedra, hasta un sitio ali, Ilha Flavia e tal, que iso, claro, podemos conectar históricamente con moitas cousas, e o levaron para Santiago, podemos conectar históricamente con moitas cousas, e se formou unha cidade, un gran poder, e o poderío dos reis galegos, fala moito deste libro tal, pero bueno, é unha cousa moi tal, se sustenta a veces nunha, e creemos eso, está sustentado todo un mundo sobre esta crenza. Claro, é unha creencia que algún creen e algúns utilizan políticamente para facer unha cousa. E bueno, e estas son as lendas, non é só as mouros, as lendas están metidas noutro tipo de sociedade oficial, vamos baixo palio, en cousas, queremos que alguén resucitou, a parte das creencias, que eu respeto muchísimo, pero non deixo de respetar tamén isto. É unha lenda exitosa. A Ribeira Sacra hoxe é calquera que ves, a Ribeira Sacra, todo eso. Sabemos, ou se xa históricamente sabemos de onde procede, que incluso non ten nada que ver con ribeiras, é un carballo, en realidad, nadie conocía, xa había algúns, como Arias Sanjurjo, que falaban, pero falaban incluso dun cachiño aquí, como esa Ribeira Sacrata, falaban dun cachiño aquí. Bueno, eso é un invento, como a Santiago. Santiago é un invento que tuvo éxito e é fermoso. A Ribeira Sacra. Nós, os que somos fillos, netos de ribeiraos, nós chamámoslle a Ribeira, e nós gustanos máis chamarlle o país ribeirao, sin denostar ese nombre que nos parece perfecto, pero como cousa comercial. Intentar, por exemplo, como se vende, como sinto a veces de sesudos personaxes, que eu non lle son capaz de chegar a nada, porque teño moitos máis conhecimentos que moitos dos que andamos por esta... Intentar, por exemplo, vender certa
cousa para atrás da Ribeira Sacra, incluso de xente moi estudiosa, moi estudiada, me parece unha lenda completa. Sin embargo, a veces ves cousas foráneas en todo ese discurso, e dices tú, bueno, pero se temos auténticamente cousas importantes, porque facer a Ribeira Sacra sin a xente é unha cousa como se intenta a veces facer, como algúns criticamos que non aspecto, a ver, non é todo exacto, pero eu creo que este territorio que se chamamos a Ribeira Sacra parece moi ben, pois hai que formalo ca xente, co sentir da xente, ca toponimia da xente. O Papa San Gregorio xa dixo ocupai os centros paganos e sustituímos. Como sustituían unha virxe onde había unha deusa, todo eso. Pero seguimos hoxe na actualidade ainda con esa mentalidade de sustituir cousas auténticas por outras foráneas. Eu non teño nada en contra das foráneas, todo hai que mezclar, facer unha mezcla, pero sin denostar o que temos. E o primeiro que temos que recuperar é toponimias, cultura nosa, formas de facer que son tan interesantes como as de calquera, e a xente, o valor da xente, non é só os contos, as lendas, en fin, non é todo románico. Hai outras iglesias máis humildes, hai castros, hai petrolíferos. O territorio conforma unha forma de ver o mundo, non unha forma millor, nin peor, e vou. Quer dizer, a veces é como se a nosa forma fora unha forma que non ten importancia. Entón temos que traer modelos de forma, bueno, hai que, todo é unha simbiose e unha cousa híbrida, non? Pero non hai que denostar o noso. E recuperar eso que tú dices, recuperar o noso pensamento da xente, pareceme fundamental para conocer o territorio. É que non habría... Quen non vai falar do territorio? A xente que non vive aquí, a xente que lê solo en libros. Bueno, os libros poñen hasta onde a ciencia lle diu que hai ese libro. Aquí non había petrolíferos, portamentos de Proentos, nada máis. En Pantón non había ningún petrolífero. Hasta que o Colao do Vento decidiu buscalos. O xa hai 20 e pico. Pero hai que pasear a parte o terreno. Hai que pasear o terreno. Hai que saber como é o terreno. Hai que falar que a xente ver a realidade das cousas. Hai que interpretar a veces máis alá do que che pon un libro, porque o libro o que che pon é o que se coñece a ese momento, pero eso non quer dizer que sea a verdade absoluta. A verdade non se conocerá nunca, hai que ir hilvanando. E a verdade dun paisano que viviu este camiño, para mí é máis importante que calquer teoría sobre este camiño, porque viviu este camiño. E que pudo haber accidentes, pudo haber algún letal, pudo haber amores. Eu conozco o petrolífero onde houve amores. A mente humana e a memoria é frágil. Entonces, unha vez que calquer tradición oral que a convirtes como a estou convertindo eu en palabra escrita é unha traición. De alguma forma é unha traición que ia estar facendo. Procuro poñer as palabras textuais, claro, moitas veces incluso son exactas porque as teño gravadas, e incluso ainda que o recree, nesa recreación van a estar as palabras textuais metidas no texto. Pero o ideal era cando cho contan con esa autenticidade, porque está vivo. E iso eu emocionome cando sinto a alguén que me fala con autenticidade, porque iso para min é que está vivo, está influindo no seu ser, e esa visión do mundo ten que ver con eso todo o que nos conta. E iso para min é o máis importante. As lendas surxen tamén deso, desa explicación que intentamos lle dar a cousas que a ciencia non nos chega. Pero que iso facémoslo hoxe mesmo con toda a ciencia que hai, porque a ciencia non chega a todo, non? É imposible, vai evolucionando, vai andando, vai quitando. Cando o arqueólogo en Proentos, no lugar onde estaba a Sabeliña, colleu, mediu, teño unha foto sobre eso porque escenifiquei con eso, está dicindo, sí, este é un hórreo romano, e que estaba Roma, e de alguna forma é como se a Sabeliña a expulsaran de repente a ciencia, expulsara todo iso que tratou de explicar a lenda, porque os moros en realidad somos nós, pero somos os de antes, os nosos antepasados. Eu falo do Ramón do Cabarco, un personaxe importante que houve no meu pueblo, xa como se fora un mouro. Era un gran personaxe que vou polas carreiras e acórdome do Ramón do Cabarco, e é como se fora xa un personaxe extraordinario, porque o mitifiquei, xa o tiñen mitificado, e eu conocino. Pero xa para min é, algún día, se seguides facendo estas cousas, se facedes pola parroquia, se deixades feitas cousas, os vosos consideramos mouros, ou sea, xigantes, grandes, xente que fixeron a cousa. E isto é o bonito das lendas, as lendas están vivas. E eu nadie me convencerá que son chorradas. As lendas
é eso, nelas sempre hai algo de verdad, e sobre todo cando cho contan con autenticidade. Entonces, para min hai verdad, porque está influindo en toda esa xente que cree neso. Entonces hai verdad porque ten unha influencia sobre a vida. En certos días, á noite, andaba un touro por aquí cunha cadea larga de ouro que lle arrastraba hasta o chan, non? E, bueno, se sabías esconxurar esa visión que tiña que ser portentosa, a través do Ciprianillo, dese famoso libro de San Ciprián, que consistía en ler uns párrafos e tiñan que guiar moi ben, como a oración de San Antonio para encontrar cousas, non? Se guiaba ben, conseguía esa cadea. Se guiaba mal, pois igual te tiñas que enfrentar ao touro ou ao apartar. Imagínate nestas rúas, pois un touro que che aparece de repente a noitiña e sin farolas, que eso tiña que ser... non soupen de nadie que conseguira a cadea. Por lo tanto, o touro ainda sigue por aí nalgúnas noites seguro ca cadea. Proencia, esa xa é unha lenda en sí, non? Que é Proencia, non? Claro, aquí hai moitos restos romanos, temos uns 18 puntos de petroglifos que coñezamos, as paredes están cheas de vestixios romanos, por tanto, aquí, claro, hai moito intento de explicación lendaria das cousas que aquí se viron. É unha lenda así, a Proencia das lendas, é ese pobo mítico que está enterrado e que viñeran a ser os nosos maiores que están nun sustrato moitos abaixo que as actuales casas, inda que, xa digo, moitos dos elementos afloran nas propias casas. A búsqueda do tesouro pode ser a búsqueda de ouro, pero tamén é a búsqueda do conhecimiento. Cunqueiro dice que os tesouros teñen unha facultade, que cando estás a punto de collelos, escapan. Pero a mí dame gloria pensar que estou pisando por onde pisaron xa outras civilizacións e que eu son un herdeiro máis de todo eso. Que me sinto orgulloso que o sepan os antigos, que me sinto orgulloso do que deixaron aquí. Hai que darse conta dunha cousa, cada persona calquera que desaparece, iso sí que é un tesouro que desaparece, en canto ao conhecimento, porque cada persona ten un ángulo de visión e recolle unhas cousas, co mellor, algún é o último que recolleu unha cousa que viña de séculos pasados. Se pudera, cando era neno, falar con esas personas, co señor Antonio de Lavaredas, co señor Alfonso Casares, con eses que falei, pero era un neno e non podía chegar a eso, co rei máis, ainda que falei, que falaba de Cuba, de cando emigrou, que a señora Avelina máis, se pudera falar máis con eles, que me contaran esta xente que nasceu xa no siglo XIX, que tiña visións, incluso do siglo XIX, porque claro, se estamos falando dos anos 70-80, ainda ter xente que naceu no siglo XIX, algunha. Pois eso é a pena que me queda, pero bueno, o que hai que facer é o que se pode facer agora. Pico, pico, Mazarico, quen che diu tan largo pico? Deu-mo Dios, é Santiago, pa picar o pan no agro. E piquei, e repiquei, e un grau de millo atopei. E leveino a moere, e os ratiños a comere. Agarrei un polo rabo, e leveino ao mercado. E canto che deron por il? 100 reales e un tamboril. Unha burriquiña cega pa andar o mundo e a terra. Un carneiro villisqueiro pa colgar as cuncas no cunqueiro e un marrauciño cebado pa pasar mitad do ano. Sigo recollendo agora, claro, estamos en marcha, pero bueno, é unha forma de divertirse, eu non o fago de forma profesional, para iso hai antropólogos, para hai etnólogos, eu fago porque a mí me dá gana, é porque me divirto, é porque me satisface, porque a vida me parece que a veces un xogo serio, pero que a veces hai que tomalo con certa alegría, e sobre todo, que me parecen tan importantes as vivencias dunha persona como todos os libros do mundo. Falamos de moita xente de por aquí, de cousas que lle ocorriron, de cousas que tuveron que sufrir, que vivir alegremente, de todo. Non hai novela, non nos enseñan nada as novelas son un reflexo da vida. E iso é o que me gusta, pero porque a mí me dá gana, e porque eu a vida a concibo, pois, é sí, como unha cousa inútil, que é o que realmente... Hai un libro moi bonito que é de Ordine, Lucio Ordine, que é a importancia do inútil. A vida é fuxidía, pero telo que entender
que nós somos nada máis eslavós, somos transmisores, humildes transmisores que non sabemos nada. Cousas por conocer son inmensas. Eu tiraba con todo o que sei, pero que non sei, claro, iso é unha evidencia, pero que é así. Tiraba con todo o que sei, pero que non sei. Entón, nesa búsqueda, que é moi humana, creo que a esencia do ser humano é ese afán, esa curiosidade, non? Unhas señoras que xa tiñan 90 anos, nunha casa aquí cerquiña, me cantaba unha canción que era E de dos entabule, mursunus es Cristos que reine dine, 4 evangeliste, 3 patriarque, E de dos entabule, mursunus es Cristos que reine dine, quinque lápice David, 4 evangeliste, 3 patriarque, E de dos entabule, mursunus es Cristos que reine dine, 6 sidrie, quinque lápice David, 4 evangeliste, 3 patriarque, E de dos entabule, mursunus es Cristos que reine dine, etcétera. Acababa 9 cobro, un angelorum, 8 bono e venture, 7 don espíritu, 6 sidrie, quinque lápice David, 4 evangeliste, 3 patriarque,